Mira, aquí hai os restos dunha besta que atacou o lobo. Na cultura popular galega, o lobo é un símbolo. O mito e as lendas multiplicaron a súa figura convertindo nun animal totémico. No pasado, era común pensar que se nunha familia había 7 ou 9 fillos varóns seguidos, o último converteríase en lobisome. E é ben coñecida a historia de Manuel Blanco Romasanta, que foi un asasino en serie que na súa defensa argumentou que estaba posuído por unha maldición que o transformaba en lobo. No imaginario religioso, por exemplo, San Froilán amansa un lobo facéndolle transportar a carga que antes carrexaba o burro devorado. O lobo tamén deixou unha fonda pegada na toponimia ao longo do noso territorio. Existen no país moreas de nomes que vencellan o animal a un lugar e na nosa tradición acostumábase a empregar o dente de lobo como amuleto de protección fronte ao propio animal. O lobo é un símbolo. E como tal, é parte da nosa cultura como pobo, un patrimonio valioso e común que coidar. O lobo é un elemento fundamental na construción do patrimonio inmaterial galego, do imaginario galego. Non se entenden os bosques, as montañas, as historias, os relatos dos mozos que iban a visitar a moza de noite polas corredoiras, se sentían o lobo detrás, se tiñan que coller dous seixos e iban chocando un con outro, producindo chispas para intentar afastar o lobo, esa idea de ir sempre coa escopeta por si acaso atacaba. Bueno, non se pode entender a cultura popular, a literatura oral, todos os relatos que hai, a nosa mitoloxía, sin a presencia do lobo. Por lo tanto, como elemento simbólico, catalizador de todo este patrimonio inmaterial, o lobo obviamente é unha figura a conservar. Ademais, representa o salvaxe, non? O non domesticado, todo eso, ese mundo atávico, ese mundo sen control, non? De algún xeito poderíamos incluso decir o aspecto sagrado, ou eso que decían algúns antropólogos da época como Rudolf Otto, o luminoso, ou esa forza que existe antes incluso do sagrado. De feito, moitos deuses nos panteóns das mitoloxías europeas tiñan a capacidade da licantropía ou de convertirse en lobo, empezando por Zeus. Nas mitoloxías célticas e xermánicas, a figura do lobo, a capacidade de transformarse en lobo, está presente. Na nosa cultura, a forma de representar esa perda da humanidade e ese transo hacia a animalidade, témolo na figura do lobisome, que precisamente é unha persona, un home ou unha muller que se convirte non en calquer animal, senón nun lobo, por nacemento, por ser o sétimo fillo varón, por ser fillo de unha relación incestuosa. Hai moitas causas que fan que unha persoa perda esa humanidade e se convirta na icona do salvaxe e non domesticado que é o lobo. En Galicia é un dos animais obviamente máis fascinantes, xa non só a nivel biolóxico, sino simbólico, non? Adquire connotacións dun auténtico ser mítico, non? Poucos animais, quizás a serpe, a cobra que di a xente, non? Xunto co lobo sexan eses animais que adquiren esa outra dimensión que trascende da propia bioloxía do animal, non? O lobo é un dos poucos animais que teñen a capacidade da fascinación, o lobo e a serpe, é dicir, teñen a capacidade na cultura popular galega de paralizar os seres humanos coa mirada. Con todo, nunha escoita atenta á realidade cotiá do mundo rural, a relación entre o home e o lobo segue sendo orixe de moitas discrepancias, sendo motivo, xa vello, de rifa entre gandeiros e ecoloxistas. Recentemente, a Comisión Estatal para o Patrimonio Natural e de Biodiversidade aprobou incluir o lobo na lista de especies silvestres en réxime de protección especial, o que suporía que a especie deixaría de ser cazable tamén en Galiza. Neste ditame, recoméndase unha maior protección do lobo ibérico en toda a península,
pola súa importancia como patrimonio cultural, científico e polos servizos ambientais que a especie repercute nos ecosistemas naturais. A inclusión do lobo no listado de especies silvestres en réxime de protección obrigaría as nosas institucións a reformular o plan de xestión para establecer novas medidas de protección do lobo. Así e todo, a Xunta argumenta que a poboación do lobo en Galiza ten aumentado de forma significativa nestes últimos anos e que a especie é a causante da desaparición de razas de gando autóctonas e consideran que a súa poboación debe ser controlada. Esta decisión do Ministerio de incluir o lobo na listaxe de especies en réxime de protección especial parecenos moi acaída, completamente lóxica. Reparade en que o lobo, a situación do lobo no Estado español era absolutamente anómala. Resulta que do Douro para baixo era considerado unha especie protexida, non se podía cazar, e do Douro para arriba era unha especie cazábel, tanto en Castela e León como en Asturias e en Galiza, podíase matar lobos de distinto xeito. En Castela e León entraba dentro da Orde de Vedas, por exemplo, e podíase cazar, había un cupo, logo tamén estaba a caza por danos, e máis en Galiza o lobo estaba sometido a un plano de xestión que permitía, en determinados casos, sobre todo por danos, a intervención para extraer e eliminar determinados exemplares. Ben, isto agora rematou porque era un auténtico absurdo. A pesar de que durante todo este tempo se estiveron permitindo de xeito legal, por danos xustificados, cazar lobos, facer batidas e esperas, dende 2013 non se abatiu ningún lobo por este método. Que quere dicir isto? Quere dicir que o que reclama a Xunta, que é poder seguir matando lobos por danos, pois é unha medida que non ten efecto ningún, porque segundo as nosas informacións todos os anos morren por lazos, velenos e disparos fortuitos alrededor de 200 ou 300 lobos no noso país. Bueno, a verdade é que o lobo levaba tantos anos sin aparecer por aquí que xa se consideraba unha especie non endémica, non nativa da comarca, non? Entón, por iso tamén os danos son tan sorprendentes, son tan chocantes, non? E bueno, hai que recoñecer, a pesar de que consideremos que é un animal maxestuoso, de leyenda, de fábula, totémico, todo o que queiramos, non? Pero que é prexudicial, sobre todo para a gandería, non? Podemos ver, pois, outra parte, que son o espiñazo, o esternón, bueno, pois 3 ou 4 pezuñas. Imaginade a capacidade que ten para devorar, pois non sei, ao mellor un lobo, un par de lobos, todo máis 3, porque os temos un pouco avistados e sabemos que non son mandas numerosas, non? É un animal prexudicial, sobre todo para a gandería, e hai que telo controlado. Non exterminalo, repito, hasta a saciedade. Non, hai que controlar a súa población. A caza é un deporte, é unha actividade, bueno, que ven de tempos inmemoriais e que, ademais, eu creo que o que comentábamos antes, que é productiva, non? E que é necesaria para o equilibrio poblacional das especies, non? Entón, por eso, bueno, pues defendo a súa caza, pero, repito, ben regulada, non? Pasta en extensivo, bueno, en semi-liberdade, por unha zona moi amplia, non? A estar en ese estado de pastoreo, pois tamén é bastante máis vulnerable aos ataques do lobo, non? E as reses que morren no monte, pois debían de quedar no monte para favorecer un pouco a cadea trófica, a cadea alimenticia, non? Mesmo os animales que estabulados ou domésticos que morren nas zonas baixas tamén debían de vir por a monte, non para o crematorio. Creo que en algunhas comunidades xa se fai así. Creo que en Asturias non é de obrigado cumprimento levar as reses que morren para o crematorio, non? E iso creo que axudaría tamén a minimizar os daños do lobo. Se o lobo ten que comer,
pois habría menos ataques, non? Certamente, o lobo é case o único adversario que o home ten no entorno natural e en ocasións pode afectar gravemente aos seus intereses económicos. As institucións deben compensar a perda de pezas de gando, feito que non sempre acontece debido á dificultade na demostración dos seus ataques e os atrancos burocráticos nestas xestións. Ataques de lobo hainos, sempre os houbo, evidentemente. O certo é que as tramitacións das axudas son bastante engorrosas, porque aparte a Xunta fai algo curioso, se non sepamos se hai un criterio ou non, estas axudas deberían estar abertas durante todo o ano, non? Porque o lobo é un animal que ataca durante todo o ano, pero non, abrenas en períodos concretos e despois péchanas, entonces tens que estar reclamando xusto no período que está aberta a axuda, despois dinche que algunhas xa están prescritas. Bueno, é unha tarefa moi laboriosa. Eu creo que debería ser un tema moito máis áxil e non obrigarlle a unha carga burocrática aos gandeiros, vamos. Aquí debeu ser onde morreu o animal, é aquí, porque está toda a parte, están as queixadas e os osos todos da columna vertebral, ves algún. Para que a Xunta che axude, tens que ver o animal non neste estado, non? Senón nunha fase máis inicial dentro do ataque, para intentar ver as marcas de mordeduras e todo eso, e máis localizarlle o microchip, que a veces sí que causa problemas porque se atacan no pescozo, que é a zona onde está o microchip. Pode ser que o microchip que o lobo propio o coma ou retire, polo menos, ou o animal non o teña. Entón, eu creo que o ano pasado debemos denunciar como a uns 6 ataques de lobo. Aquí estas son bestas dos montes de Sabucedos, están aquí partiño de Sabucedo. Tradicionalmente, cando o seu ecosistema estaba dun xeito natural, é dicir, sin moita inxerencia, o que facía o lobo era algo que por unha parte pode ser negativo, non? Porque mata os animais, pero por outra era positivo, no sentido de que o lobo, como é un animal moi intelixente, atacaba as bestas máis enfermas e máis débiles, aínda que tamén ataca a poldros e a poldras xóvenes, non? Pero o que facía era unha selección da especie, é dicir, ao acabar con estes animais máis débiles, non transmitían os seus xens, os animais enfermos tampouco, e polo tanto as xeracións que se iban producindo das bestas eran cada vez mellores, non? Nos vémola totalmente normal que gandeiros, incluso nós moitas veces, claro, nos indigna, non? Quero dicir que che maten un animal, por moito que entendas que o lobo cumple unha función, non che gusta, evidentemente, se puderemos evitar que mataran a ningún, pois sería moi bo, non? Nos entendemos aos gandeiros que, claro, que reclamen un maior axudas e control por parte da administración, pero nós o que queremos é que a solución non queremos que sexa unha solución cinexética, senón unha solución máis ben de base científica, é dicir, de estudar os censos, de dedicarlle tempo e despois de que sexa a propia administración o que se ocupe de retirar o lobo do monte cando entendan que hai demasiado, evidentemente. A parte do aumento da contía das compensacións e da xilidade nos pagos, non? Por danos, tamén para nós creo que é absolutamente chave investir en desactivar un conflito, investir en mellorar as explotacións, investir en medidas preventivas como peches, mastíns e outro tipo de estabulacións, pastoreo. Esas medidas preventivas son absolutamente chave. Nunha sociedade rural tan precarizada, onde o mundo moderno empurra os homes e mulleres cara as cidades, pretender vivir no rural é case un acto de rebeldía. E é lóxico que nestas disputas que afectan as nosas vidas apareza a carraxe. As nosas relacións coas demais especies do entorno natural teñen que partir dun equilibrio conxunto como sociedade e unha análise científica sosegada. A loita non é entre o lobo e o home, non debera selo. A loita é por un rural posible e vivo. Se o logramos, a nosa relación con o noso entorno natural será, por forza, máis proporcionada. E aí hai espazo de abondo para todas e todos, tamén para o lobo.